Y ahora vamos a presentar a la chavalada del equipo. Son todos internacionais sub-50 polo seu país. Que se veña Saladina González, Marga del Amo, Cristina Calviño, Carmen Sueiro, Marta Breu, Ana Fernández, Verónica Redondo, María José Fernández, Paz Álvarez, María Acuña, Anaís Ucha, Nuria Mutilva, Carmen Chantada, Leticia Olmo, Lourdes Melón, Paula González, Patricia Vázquez, Ana Besada, Nair Covelo, Iria García, Jennifer Chamadoira, Lorena Rodríguez, Zaira Lemos, Gema Sánchez, Lara Cabaleiro, Natalia Uterelo, Tania Montero, Karin Haidi, Gema Portela, Verónica Troncoso. Y ahora que se veñan os avós do equipo: Walter Guiñazú, Emilio Rodríguez, Pedro Lois Suárez, Paco Araujo, Alberto Aliaga, Andrés Carrera, Rodrigo González, Manu Ibáñez, Dani Argibay, Emilio Fernández, Benjamín Prego, Pablo Carrera, Iván Martínez, Pablo Costas, Rubén Carrera, Manuel Monroy, Víctor Mourinho, Tante Couñago, José Luis González, Roberto Carlos Mourinho, Adrián Aboy. No. É obvio. Cando entras nunha idade tens que cantar moito. É obvio. Servicio Reflex, por favor. Eles teñen un obxectivo na vida que é gañar o premio Sanitas. Bueno, teño por aquí un amigo. Onde está Tante? Tante, espera, déxame ver primeiro para todos. Vou mirar para todos a ver tal. Tante é o maior do equipo. No! Vostede como se chama? Francisco Araujo Domínguez. Francisco Araujo Domínguez. Está feito un chaval. Que ben o pasamos, non? Vou facer 81 anos. 81 anos. Francisco, ven aquí. Ven aquí. Entra ahora nunha, vamos, podenos chamar calquera momento do Consello Superior de Deportes. Internacional Sub-81. Calquera momento, las viejas glorias. Francisco, como levas? Como levo bastante ben. Sí. Levas moitos anos desde xoven xa nadando? No, empecé aquí, levarei 5 ou 6 anos. O sea, eres nadador de manifestación tardía. Antes non nadaba nada. Antes guardabas a roupa. Empecé fai 5 ou 6 anos e aquí estou. E que? A estes pasalle por ali, pola dereita, pola esquerda, nas rúas, non? Moi contente. Sí. Hai bo ambiente? Sí. E agora, a túa edade, practicaste algún deporte antes? No. Traballar solo. Traballar. Entón, chega o momento da jubilación e pois ahora vou a ser internacional por Pontareas nos campeonatos do mundo Sub-81 de natación. Sí. E o pasades ben, non? Sí. E a ti que máis te gusta da natación? Que máis me gusta? Correr, por exemplo. Que máis lle gusta da natación é correr. Andar en bicicleta. Andar en bicicleta. No, pero eres nadador ou eres triatleta? Atleta. Triatleta? No. Ya, gustas andar en bicicleta, gustas nadar, gustas correr a pé? Fun algún maratón tamén. Tamén foches. Pero na parroquia nos. Ti onde eres? De Fornelos da Ribeira. Fornelos da Ribeira. Bueno, moeron os marcos e non é de Pontareas por metros. Pero podía ser perfectamente de Pontareas Fornelos. Bueno, e tienes un tipo cunha atalaya aí, cun horizonte. Que te plantexas para a próxima temporada, Francisco? Que seamos campións. Campións galegos? Moi ben. O sea, eres o capitán de todos eles, non? Señor Araujo acaba de decir que hai que ser campeóns. Pero esta xente que na piscina se esforzan ou non? Son todos buenísimos. Sí. E Tante? Tante que tal se porta? Ese bo tamén. Sí.
Bueno, porque, bueno, dicen por aí, Tante sempre está protestando. É mentira, non? Comigo son todos buenos. Pero que digo que Tante non protesta por nada, non? Aí non sei, a mí non me protesta nada, se lle proteste o jefo. Ah, protestará o jefe. Moi ben, Francisco, pois un placer, conocerte. Moi ben. ¿Dónde está Benxa? Benxa, hola Benxa, que tal estás? Ben, ben. Tamén hai unha lenda relacionada con esta entidade que di que este é un equipo de xente moi disparatada, moi distraída. Que creo que pasades ben na auga, pero que cando saídes da auga, pois, que vos distraedes bastante. Non sei por que dis, a verdade. Non hai ningún motivo para pensar eso. No, non. Xa vos sodes, saídes da natación, vades pa casa todos os días. Case todos, somos xente moi seria, moi formal. Sí, sí. Mira que me contaron a min que no, que aquí ibades por aí de troula constantemente, de cenas, que algún nadaba a altas horas da madrugada, pero en calquera sitio, en calquera cuneta, en fin, no, mentira todo, non? Que va, mentira, esos son infundios da competencia. Da competencia. Ah, moi ben, da competencia. Quen? No, creo que eres ti, non? Ti tes aí un rollo con escualos? No, a ver, me dixeron... A ver, Benxa, falanos un poquinho desa relación tan maravillosa, porque non sei, tes unha oferta de escualos? Mais ou menos. Que unha oferta, para que non vayas? Casi que ao revés, casi que queren que vaya, pero como vamos deixar a Ponteareas? Vas traer xente de escualos para o clube? Ui, non sei, Tenemos que facerlle unha proba de nivel a ver si están aí. Chamándose escualos é difícil que cheguen ao nivel. Moitísimas gracias, chavales. Agora vamos a facer unha foto de familia a todos os equipos. Por favor, todos os equipos que se veñan ao escenario de maneira sincronizada, como a natación. Foto de familia de todo o equipo do Club Natación Pontaleas para a temporada 21-22. Neste caso, para que saian ben as fotos, os altos cos altos e os baixos cos baixos, Temos aquí unha foto de 150 unidades. Esta é a familia do Club Natación Pontaleas. Desde Promesa a Bellas Glorias. Vamos a facer unha pequena excepción. Teñen que ser 5 segundos. Baixamos a mascarilla. Rápido, fotos. Poñemos mascarilla. Moitas gracias. Volvan ao seu sitio. E agora, mentres todo o mundo volve ao seu sitio, e antes de entrar xa na parte final deste acto, vamos a proxectar unhas imaxes que refliten o que fai este clube. Os diferentes aspectos da actividade do clube. Como vemos,
O proxector funciona de maneira hidráulica, pero coas mans tamén somos capaces de centralo correctamente. Este é a vida, o día a día, o compromiso do Club Natación Ponteareas. Pero poco a poco llega a oídos de la gente la unión y los valores de este equipo. En 1988, los pioneros del Club Natación Ponteareas decidieron comenzar una nueva aventura, sin saber que esta era el comienzo de una gran historia. Empezaron pocos, pero poco a poco llega a oídos de la gente la unión y los valores de este equipo, creciendo así hasta formar lo que ahora es una gran familia, donde hay cabida para todos, desde los más pequeños hasta los más mayores, forjando así vínculos y amistades que nos acompañarán durante toda nuestra vida, porque este club nos enseña a dar nuestra primera abrazada, pero también hace que no queramos dar nunca la última. Lejos de dejar de crecer, el Club Natación Ponteareas consolida día a día su trayectoria deportiva, llevando a varios nadadores y nadadoras a campeonatos de España, campeonatos gallegos y a diferentes campeonatos internacionales, donde en muchas de estas ocasiones han ascendido a lo más alto del podium. Y es que lo que más nos gusta es ver cómo poco a poco no solo evolucionan a nivel deportivo, sino también a nivel personal. Porque si algo hay que destacar son los valores. Cuando decides empezar esta aventura, cuando decides dedicar tantas horas al día a este deporte, agradeces estar aquí, con gente que no solo son tus compañeros, sino que son tus amistades más valiosas. ¿Cómo olvidar todos los metros juntos, las victorias y las derrotas, experiencias inolvidables, campeonatos llenos de risas? El Club Natación Ponteareas es eso, es amistad, es constancia y es perseverancia. Es toda la gente que no te deja caer y es toda esa gente que te levanta incluso si lo haces. La alegría y la felicidad de que este camino es duro, pero también la tranquilidad de que estás rodeado del mejor equipo humano posible. Y es que ojalá que estas amistades perduren en el tiempo y podamos seguir sumando momentos para que el día de mañana, cuando echemos la vista atrás, sigamos sonriendo como en todas estas fotografías. Porque si hay algo que nos han enseñado es que si haces algo con una sonrisa, siempre sale mejor. Y oye, nosotros lo seguimos a rajatabla. Sonreír es beneficioso para la salud, mejora las defensas y hace que afrontes la vida de otra manera. Y evidentemente es imposible no sonreír haciendo lo que más nos gusta, con quien más nos gusta y por supuesto en el club que más nos gusta. Somos fuertes. La fuerza de un equipo es la misma fuerza que nos hace trabajar duro, cada día, cada entreno, cada brazada. Tenemos un equipo que lucha cada día persiguiendo sus sueños. Un equipo que no deja a nadie atrás, donde todos y cada uno de nosotros formamos parte fundamental de los podiums a los que subimos. Podiums para los que nos hemos esforzado cada día, porque la satisfacción de estar y vivir esos momentos perdurarán por siempre en nuestros recuerdos. Si alguien nos derrota, no nos caemos, no nos rendimos, luchamos aún más, demostramos de lo que estamos hechos y no nos echamos atrás.
aún tenemos mucho por dar, mucho por luchar, mucho por nadar, muchos podiums por conquistar. Porque parece mentira, pero para nosotros, darle vueltas a una piscina de un lado para otro es algo fundamental e importante. Sabemos que el participar es importantísimo, pero el llegar detrás de alguien nos da una razón más para seguir entrenando y para seguir esforzándonos. Así que sigue luchando, sigue nadando, sigue entrenando. No dejes de intentar, no te canses de luchar. Seguiremos, como siempre, todos vuestros éxitos de cerca, incluso llegando a los mejores periódicos de la comarca. Y por último, pero no menos importante, queremos resaltar el esfuerzo de todos y cada uno de vosotros, de todas las familias que de manera altruista están siempre a pie de cañón, haciendo que esto parezca fácil. Y por supuesto, darle también las gracias a todos los patrocinadores, que sin vuestra ayuda esto no podría ser lo mismo. Muchas gracias. Augas abertas absoluto de máster. Tamén logramos o noso primeiro podio por equipos no Campeonato de España Infantil Feminino de Inverno. A nivel individual, destacamos os medallistas nacionais da última tempada: Pablo Cabana, Iria Lemos, Sofía Carballo, Joel Faro. 3 deles recoñecidos como de Podán e 2 becados no CGTD de Pontevedra. Temos que dicir que gran parte do éxito da nosa sección máster fundamentase nas mulleres, porque somos, con diferencia, o club galego con máis licencias femeninas en todos os tramos de idade máster. Xa o dixen antes, atípico. Pero máis alá destes triunfos, o que temos que recoñecer é o traballo de deportistas, técnicos, directiva, familias, amizades e voluntariado, que fixeron posible que o noso club se mantivese a flote durante os meses de pandemia, pese a peches, exilios, limitacións de actividade, incertidume e a consecuente perda de ingresos. E que dicir sobre a organización de eventos? Aí sí que somos atípicos, porque somos quen de facer os nosos eventos ao nivel das empresas profesionais. Para un exemplo de hoxe. No noso caso, con recursos moito máis limitados. Pero, sen embargo, ningún club fai as competicións coa agarimo e coa dedicación que se fai na nosa casa, en Ponteareas. Fomos durante a pandemia un club, volvo a decir, atípico, que pese a ser dunha vila pequena, bueno, non tan pequena, fomos quen de tirar do carro da natación galega, facendo posible, xunto a Galaico de Pontevedra, Pabellón de Ourense, a disputa completa das ligas infantil, alevín, benxamín, promesa e máster. Podemos dicir con orgullo
que Ponteareas foi sede da primeira competición oficial do Estado, despois do confinamento, o 21 Trofeo Amizade. Tamén en xullo deste ano celebramos o mellor campeonato galego máster da historia, con máis de 300 deportistas. E en agosto demos o pistoletazo de saída ao Circuito Galego de Augas Abertas, con récord de participación, e por primeira vez con probas inclusivas. Por todo isto, e para garantir o noso futuro, pedimos a administracións e patrocinadores que manteñan ou melloren as condicións para manter tanto a nosa actividade federativa como para poder celebrar eventos. Uns eventos que, ademais de traer grandes beneficios deportivos, logran sinerxias co turismo e a hostalería, dando a coñecer a nosa vila e arredores a persoas de todo o Estado e norte de Portugal. Para ir rematando, gustaríame falar do futuro próximo da nosa entidade. Na tempada 21-22 buscaremos, a ver se a terceira podemos, o ascenso á primeira división da Copa de España, con noso equipo feminino, que disputa a competición por terceira vez. A cuarta travesía, xa vamos na sexta. A sexta travesía da Vila do Tea será parte da Copa de España de Augas Abertas, esperando contar de novo coa colaboración de Xacobeo 21-22, a través da Dirección Xeral de Turismo. Tamén seguiremos reforzando os nosos acordos coa empresa privada que xestiona o Complexo Deportivo Álvaro Pino, Isdega 21. Con eles, implantamos de forma gratuita o programa Nadares Vida, da Federación Española de Natación. Nestes meses, empezando xa a próxima semana, comezaremos con campañas de captación. Dicir que recentemente tamén conseguimos mellorar as condicións para os deportistas que adestran no Centro Deportivo Universitario de Vigo, coa empresa SUM, logrando que os nadadores do CUBI poidan adestrar en condicións similares ás dos grupos de Ponteareas. A nosa relación con SUM e Isdega é tamén algo que nos fai atípicos, xa que creemos que as pelexas constantes entre clubs e empresas non son a solución, e pouco a pouco vamos pechando acordos beneficiosos para todas as partes. Por último, e para rematar con algo atípico, e aproveitando a miña dualidade de presidente e director técnico, podo dicir con orgullo que tanto eu como as persoas que me rodean estamos logrando algo moi complicado: ser profetas da nosa terra, levando adiante un proxecto deportivo de Ponteareas que está logrando que a nosa vila sexa tamén coñecida pola natación. Moitas grazas. Para. Ven aquí. Normal que te aplaudan, Andrés, porque, claro, houve unha asamblea, non lle subiches os abonos, como non che van a aplaudir? Non lle subis as cuotas aos socios? A ver, Andrés, que gran club tes, pero que liante eres, Que liante eres. A miña familia xa deixou de acompañarme a este tipo de actos, pasan bastante de min. E tételos aí, debes pagar ben, obviamente, non? Pero pagas medias xornadas, non? 12 horas. A 12 horas. Bueno, eu creo que é o momento de que neste escenario xunto a Andrés estea Martín, Tino e a súa mamá. Menci, por favor. Martín, que nada adestra, leva o canal de YouTube. Aquí está Menci, aquí está Tino Carrera. Eles son o gran soporte de Andrés. Deberíamos poñernos de pé. Moitas gracias, Tino. Moitas gracias, Menci.
Menci seguramente moitos días diría aquilo de ter fillos pa isto. Ou tamén lle diría a Andrés, se non saíras da casa... Pero bueno, a él lle gusta o rock and roll e vos sodes os mellores acompañantes da súa banda de rock and roll. Moitas felicidades. Tamén a Martín, a Tino e a Menci. Gracias. E ahora queremos que saúde Gorka Gómez, o deputado provincial de Deportes. Bueno, boas. Espera, Terio, que vamos a acabar antes. Collo o micro así. Espera. Bueno, boas tardes a todos, bueno, noites xa a todos e todas. A verdade é que normalmente cando vou aos actos sempre veño no coche pensando o que vou a decir, pero cando chegas aos sitios a veces pues cambias un pouco a idea que traías, non? Entonces falaba antes de empezar este acto con Andrés, falaba con Terio, non? Sorprendeume isto, o entorno, non me esperaba isto, sinceramente. Sabía que era neste entorno tan fantástico, neste hotel, pero é certo que non me imaginaba unha presentación deste calibre. Outro día falaban da presentación de Messi no PSG, pois eu a verdade que non veo moita diferencia, verdad? Isto é espectacular, non? Bueno, bromas aparte, é certo que é unha maravilla ver un clube que traballa tanto, que traballa tan ben, un clube tan familiar, idesme permitir que fale dun deporte ademais que lle teño moito cariño, porque eu fixen natación, meu irmán foi nadador, sigo facendo algo de natación, agora xa medio retirado, fago augas abertas, entonces é un deporte ao que lle teño moitísimo cariño, non? Xoguei o fútbol tamén, fixen moito deporte e ademais especialiceime na carreira pois en alto rendemento en natación, co que, bueno, non sei tanto como Andrés, pero algo de natación piloto, non? Entonces, sei do esforzo que supón para o clube, para os rapaces, para rapazas, pois chegar a competir, a chegar a ter un rendemento alto en natación porque é un deporte moi duro. Escoitaba antes que algúns compatibilizan pois os estudos coa natación. Eso é un esforzo brutal. Eu recordo de adestrar ás 5:30 da mañá no Náutico de Vigo antes de ir a clase. Quero decir con isto que tedes un mérito altísimo, que é un orgullo para a Diputación apoiar este tipo de deportes. Falaba Andrés do apoio que temos que dar ás institucións. Sinceramente, o diñeiro en deporte é o mellor investimento que pode facer unha administración pública. Educación, deporte, porque os valores que ten o deporte son moi importantes para o futuro dos nosos rapaces e das nosas rapazas, non? Entonces, pois creo que nós temos que xestionar recursos. Sabedes que contades con o noso apoio, co apoio da Deputación. Falábamos da gala de Podán outro día, 3 deportistas do clube, Pablo, Iria e Sofía, creo que son de Podán ou Promesa. Bueno, pois esperemos que haxa moitísimos máis, tedes as achegas da Deputación pola vosa actividade deportiva e, por suposto, que se puidéramos ter máis cartos, sen dúbida que apostaríamos máis. E o deputado de Deportes, por deferencia, sempre lle pido ao presidenta moitísimos máis recursos para deporte. O que pasa que teño compañeiros que piden para cultura, que piden para turismo, pois o que é normal, non? Pero bueno, quero felicitarvos por este acto, felicitar as familias, porque eu lembro os meus pais, incluso os meus avós, que eran os que me levaban a adestrar, que se levantaban conmigo pola mañán ás 5:30 para levarme a adestrar, e o mérito das familias, neste caso, para todos os deportes, non só coa natación, porque os esforzos que fai as familias para levar os nenos e nenas a actividades deportivas é moi alto, non? Como digo, agradecer a todos o voso esforzo, animarvos, e me quedei cunha cosa que decía Darío e que Terio comentaba que era o lema, non? Pasalo ben, porque ao final esta é unha familia, o que nos imos a levar todos é disfrutar deses momentos, ou disfrutar cos nosos compañeiros. Eu o que me levei do deporte foron os mellores amigos que teño, son do mundo do deporte, foron compañeiros meus, e quero decir con isto que aproveitedes a experiencia que estades a vivir, porque o voso futuro eso, é aproveitar o deporte para ter mellores valores e ter amistades, e despois, a min sempre me gustaba gañar. Teño que recoñecer que quero gañar sempre. E aparte, que non o comentei, mirábamos os máster, eu ademais din clases de natación tamén, porque como fixen alto rendemento en natación, pois tuve un alumno, isto sí que vou a contar, de 96 anos. Quero decir con isto que a natación é un deporte ademais accesible para todos e todas a calquer idade. Entonces, bueno, como digo, agradecervos a invitación, decirvos que contades con o noso apoio, por suposto, agradecerlle ao Concello tamén a súa hospitalidade sempre que vimos a Pontareas, a saudar a Corporación Municipal, e como digo, non falamos máis porque os nenos seguramente queren sair e disfrutar dos pinchos. Moitas gracias. Moitas gracias, Gorka Gómez, deputado provincial, encantado que nos acompañes. Vai pechar este acto
Miguel Bouzó, que é o Concelleiro de Deportes do Concello de Pontareas. Case, vou sacalo tamén. Bueno, pois boa noite xa a todas e a todos. Eu tamén, igual que Gorka, vou a procurar ser breve porque, bueno, pois hoxe o protagonismo é para vos, para a natación, e non simplemente pois estamos aquí con esa función de amosar o noso apoio, non? Eu quixera, en primeiro lugar, desculpar a ausencia da alcaldesa de Pontareas, de Cristina Fernández Davila, que hoxe non pode estar aquí connosco, pero que vos manda un agarimoso saúdo e os mellores desexos para esta tempada, non? Para min é un placer estar aquí con deportistas, corpo técnico, de dirección deportiva, tamén coa xunta directiva, pero sobre todo, pois, como xa se viña comentando, pero creo que vale a pena repetilo, coas familias, cos pais e nais, porque todos sabemos, non, o esforzo dos nenos, das nenas, dos deportistas, pero ao final é necesario, non, ese apoio dos pais e nais que estades contribuindo permanentemente dende a infancia ata que xa se van logrando algúns éxitos como ten acontecido nos últimos anos no club, pois que sempre estades aí contribuindo a ese deporte pontareán como sinal de identidade, non, do noso municipio. Todos sabemos que Pontareas pois é patrimonio, son as alfombras do Corpus, rosquillas, música e ciclismo, porque somos unha vila pois con 3 gañadores de Volta a España, pero cada vez máis Pontareas é natación. Eu penso que colectivamente debedes sentirvos orgullosas e orgullosos, porque se Pontareas cada vez é máis natación é porque Pontareas é cada vez máis Club Natación Pontareas, porque cada vez máis estades esforzándovos, amosando o voso traballo, o voso esforzo para que Pontareas sexa recoñecida dentro e fora deste país, non? Eu, sempre me gusta, non, recoñecer todo ese traballo. Está claro que hai unha serie de éxitos deportivos que o club ven acadando nestes últimos anos, pero o Club Natación Pontareas non é só éxitos deportivos, son tamén valores, non? Ese traballo, ese esforzo, ese sacrificio, a honestidade que amosan día tras día, ano tras ano, e que ademais nesta pandemia pois amosaron máis que nunca, non? Xa comentaba aquí Andrés que a pesar de estar no medio dunha pandemia pois foron capaces de, en primeiro lugar, conseguir adestrar, que non era tarefa doada, e despois conseguir sacar adiante pois probas deportivas, ademais coa capacidade coa que a sacaron e co éxito organizativo coa que o levaron adiante, non? Eu comentaba con Andrés cando se celebrou o Campeonato Galego Máster que era realmente un orgullo, non, dicir que se trataba co mesmo cariño a todas as categorías do club e que estábamos nun Campeonato Galego Máster que se lle dedicaba o mesmo esforzo que calquera outro campeonato galego, e iso é algo que non sempre pasa e que temos que agradecer que aquí pase. Eu non me vou a estender máis, simplemente agradecervos unha vez máis o traballo de todas e de todos, que levedes orgullosos polo mundo adiante, polo país adiante, en todas as competicións o nome de Pontareas, igual que nós dende o Concello de Pontareas levamos orgullosos ese nome do Club Natación Pontareas e, por suposto, seguiremos, non, pois, apoiando ese traballo, como non pode ser de outra maneira, traballando man a man co club e apoiando pois todo o deporte pontareán e, como non, pois a natación, non? Pois moitas grazas e que teñades moi boa noite. Moitas gracias, Miguel Bouzó, Concello de Deportes de Pontareas. E estamos a piques de rematar. Este é un club o que lle sobra entusiasmo, calidade humana e tamén cartos. Non hai un club no mundo que teña tantos cartos como este. Estades todos convidados e convidadas a un ágape que se vai servir a continuación, que vades quedar fartos para 3 días. Pero ademais, empezamos con Tina Turner e vamos a rematar con Adele. Gracias, boas noites, un placer. Temos Adele, só fai falta música. Podedes cantar tamén e bailar, sen problema. Sí. Si tal, chamamos outra vez a Tina Turner, que
Que non marchou, que quedou pos pinchos. Xa é rápido, non hai problema. No, Tina sempre foi moi de quedar, Vaya. Era presa, nunca tuvo. La que tiene liado, Tina Turner. Adel menos. Costa de entrar en acción, obviamente. Pero cando entra vai entrar a fuego. A voz en directo, non fai falta que o diga. A voz en directo. Si quieres cantar algo de Sara Montiel, mientras tanto. Bueno, cóstame pouco arrancarme, se teño que cantar, canto. Sí. Entramos, ¿no? Este é un momento que xa temos moi acostumados na tele, sabes? Cando lle damos paso a un vídeo non entra. Estamos facendo parvo aí. Dicimos esa tontería de... Parece que temos un problema. No, non parece, é que o temos, mentimos. Ahora, Adele. There's a fire starting in my heart, reaching a fever, it's depriving me of the dark. Finally, I can see you crystal clear. Oh, hey, I said me and you lay the shit at me. Every piece of you, don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever, is it depriving me of the dark. The scars of your love remind me of us, they keep me thinking that we always had it all. The scars of your love, they leave me breathless, I can't you feeling, he could not get it all.
a polos pinchos. Boas noites.